Entón que? Intentámolo. No meu peito eu comezo a bater e un son ben grave fago aparecer as miñas mans freto así ben xuntiñas da base ata as puntiñas. Cos meus dedos podo facer así, dereita, esquerda, de aquí para ali. Coa boca en o golpeo as miñas meixelas e sai un son do medio delas. Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. Veña, imos practicar. Como se fai? É moi fácil. Non o é. Tes que usar o teu corpo e o teu instinto. Así, Os meus beizos tamén poden soar cun golpe firme pero sen magoar. e para un son máis forte de marcación Unha palma coas mans. Que chulo! Pa que é moi divertido. É genial! Facer ritmo é o mellor. Super guai! Sí! Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. E saeche tan ben. Sí? Moi ben. Super divertido! É moi guai. Ata logo! Sigue co teu ritmo. Volve pronto! Adeus. Entón que? Intentámolo. No meu peito eu comezo a bater e un son ben grave fago aparecer as miñas mans freto así ben xuntiñas da base ata as puntiñas. Cos meus dedos podo facer así, dereita, esquerda, de aquí para ali. Coa boca en o golpeo as miñas meixelas e sai un son do medio delas. Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. Veña, imos practicar. Como se fai? É moi fácil. Non o é. Tes que usar o teu corpo e o teu instinto. Así, Os meus beizos tamén poden soar cun golpe firme pero sen magoar. e para un son máis forte de marcación Unha palma coas mans. Que chulo! Pa que é moi divertido. É genial! Facer ritmo é o mellor. Super guai! Sí! Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. Eu teño un corpo que é o meu instrumento, andando toco todo xunto a un tempo. Coordinación, todo en movemento, alegre estou cada momento. E saeche tan ben. Sí? Moi ben. Super divertido! É moi guai. Ata logo! Sigue co teu ritmo. Volve pronto! Adeus.